A pesar de que tanto o Hospital da Barbanza como o de Santiago dispoñen de unidades de hospitalización a domicilio, o Concello de Rianxo non conta con este servizo. A Consellería esgrimiu no seu día criterios territoriais para a súa implantación, algo que os afectados non entenden, posto que os concellos limítrofes si son beneficiarios do ADO. Galicia ten, por exemplo, 14 hospitais públicos. Cada hospital conta cunha unidade de ADO e varios equipos. O problema é que cada equipo cubre un radio de uns 25 km de actuación, quedando zonas fora, como é o caso de Rianxo. O colectivo de afectados iniciou unha campaña de recollida de sinaturas para demandar aos Sergas a inclusión nos programas de ADO, retomando así unha iniciativa iniciada por unha veciña hai xa 5 anos. Que xa no 2016 unha veciña fixo recollida de firmas, levouse ao pleno, falouse no Parlamento e agora volvemos a intentar que isto vai adiante. Recollemos por diversos locales do Concello firmas, a través da páxina Change.org tamén se pode firmar, e tamén animamos aos veciños a que fagan a súa propia queixa na plataforma dos Sergas de reclamacións, en contate.gal. Á espera de ter unha resposta, agardan que a Administración Autonómica sexa sensible ás súas demandas, posto que Rianxo conta cun gran número de potenciais usuarios deste servizo, alternativo á hospitalización convencional. Que é un servicio que trae moitos beneficios a doentes que poden ser enfermos que precisen de cuidados paliativos, enfermos crónicos con enfermidades infecciosas ou mesmo que veñan de algunha ciruxía. É un trato máis cercano, máis humano, que ao mellor poida ser a hospitalización convencional, tendo os mesmos cuidados, a mesma atención que un hospital ordinario, pero desenrolándose no ambiente do fogar. Confían en non ter que agardar para contar con este servizo ata 2023, ano no que a Xunta prevé ter implantado ADO en toda Galicia. Na súa demanda, este grupo de veciños non está só. O Concello leva anos solicitando ante a Xunta a inclusión de Rianxo neste programa, non só a través de acordos plenarios, senón tamén con iniciativas no Parlamento de Galicia. Polo lado, temos que dicir que levamos moito tempo pelexando tamén institucionalmente, reclamando cada pouco tempo diante das autoridades a implantación do ADO no noso Concello. A argumentación é moi simple, entendíamos que Rianxo e algún outro concello que está a carón nosa quedábamos nunha zona de sombra, desatendidos tanto da zona do Barbanza, que non pertencemos sanitariamente, como de Compostela, onde no caso de Rianxo pertencíamos, e que non había ningunha razón para dentro do que eles chaman as isocronas, a distancia que hai, o tempo de reacción que hai para atender estas cousas, que estábamos dentro dun área razonable para que puidéramos estar dentro do programa. E así, pois, o fixemos varias veces extensivo aos Sergas. Houbo tamén declaracións plenarias aprobadas por unanimidade neste Concello, houbo intervencións tamén no Parlamento por parte de diferentes grupos exixindo a implantación do ADO na nosa comarca, especialmente no caso de Rianxo.